mirada liderado debe vir toda persoa que teña necesidade de facer un proceso de reflexión, de ter un espazo de autocoñecemento para desenvolver habilidades sociais, sobre todo, e directivas, para mellorar o que é a xestión do traballo en equipo, pero tamén para traballar o que é a planificación, o deseño e o que é o propio traballo de coordinación dunha persoa que ten persoas ao seu cargo. Do meu tempo en virada lévome sobre todo o beneficio, digamos, de pararme a reflexionar. Moitas veces no noso traballo, no día a día, non temos tempo para parar, para pensar, para expresarnos, para facer unha detección tamén do punto no que estamos cada unha das persoas, das necesidades que temos de mellora en ferramentas, aptitudes e actitudes para mellorar o traballo en equipo. A miña entidade creo que o que se leva é unha persoa que está máis preparada para afrontar os retos e o mandato, non? A encomienda que eu teño ahora mesmo, non? De levar o equipo cara a outro tipo de organización de traballo, outro liderado, outro enfoque e unha planificación estratégica aliñando todas as funcións e tarefas do equipo. Pasos polo pouco coñecemento, eu digo, teño algo de coñecemento da estrutura TIL, pero creo que primeiro debes de facer, a entidade ten que facer un traballo onde non só a participación das persoas para definir os retos, a maneira de traballar, a metodoloxía estea, sino que ten que haber tamén un consenso en canto que é o reparto de responsabilidades, a asunción de compromisos por todas as partes. É importante que o equipo estea todo nese punto nesa madurez organizativa para poder abordar eses retos.